16 concellos do interior de Pontevedra están en alerta vermella por chuvia. É a primeira vez que a Xunta activa este protocolo en 20 anos. Neses municipios non hai clases hoxe, están suspendidas todas as actividades extraescolares ao aire libre. As acumulacións de auga poden alcanzar facilmente os 150 litros por metro cadrado, polo que estaremos moi atentos a como evoluciona a situación. De feito, en Cuntis, o río Gallo xa rebordou e moitas vivendas están desaloxando as pertenzas do interior. Creo que os ríos desta vez non sei se algún se botará por fora, a min parece moi, porque andar con ollo, exactamente. Eu xa lle dixen aos rapaces que non, hoxe non colleran o coche porque é un pouco peligroso, tanta choiva, en fin. Xa os coches que están aparcados nas rúas, por exemplo, por onde vivo eu, xa non aparcaron por ter medo ás cornisas dos edificios e tal, sí que se nota bastante da alerta, está a xente previda deso. Ola, boa tarde, luns 26 de xaneiro, aquí comezo Galicia Noticias, en Santiago. Hoxe ia comezar o xuízo polo coñecido como crime do Praceiro. No banco dos acusados sentaban os dous homes que acabaron a golpes coa vida de Antonio Costa, un coñecido carniceiro da Praza de Abastos, Compostela. O xuízo ia prolongarse durante toda a semana, pero as partes chegaron a un acordo previo. Os acusados aceptan 11 anos e medio de cárcere e piden perdón. Trasladar más sentido me pésame y el arrepentimiento por parte de mi cliente, que me ha manifestado expresamente que se lo trasladara para que le llegara a la familia. Solicita y pide disculpas de una forma absolutamente clara, inmediata y sin ningún tipo de dudas a los familiares, toda vez que nunca hubo una intención real del resultado luctuoso que se alcanzó, y sí fue un hecho no accidental, pero sí de alguna forma no buscado. A Garda Civil investiga un atropelo mortal que se rexistrou no concello ourensán de Sandiás nestas últimas horas. O falecido é un home de 43 anos. Un coche golpeou nun treito sen iluminación da Nacional 525. A vítima non levaba chaleco reflector. Algunhas testemunhas aseguran que o viron deambulando pola contorna da estrada. O condutor implicado no accidente deu negativo nas probas de alcoholemia e drogas. Parece ser, según chamadas que houve ao 112, que invadía o carril, que era unha persona que non iba correctamente por acera, nin con chaleco, nin con nada, que era unha persona que iba un pouco á súa maneira. Detiveron o mecánico de Narón que resultou ferido por unha intoxicación por monóxido de carbono no seu propio taller. Resulta que sobre el pesaba unha orde de busca e captura. A intoxicación produciuse pola mala combustión dun xerador de gasóleo situado no interior do taller. Trasladaron o home ao hospital e unha vez atendido, as autoridades descubriron de quen se trataba. Xa pasou a disposición xudicial. Por certo que no incidente, el non foi o único que resultou ferido. Un deles, deuse conta cando caeron os compañeiros, tivo a posibilidade de, agachas e arrastralos hasta a porta, no exterior, pedir auxilio para que lles axudaran a retiralos porque estaban inconscientes. O Entruido aínda nos queda bastante longe a moitos, pero xa saben como son os de Ourense, en moitas vilas xa están en marcha. Hoxe aquí no Galicia Noticias imos a aprender a facer unha máscara de cigarrón, a figura fundamental do Entruido de Verín. Aprenderemos da man de todo un mestre no asunto que organizou un obradoiro para veciños. E como imaginan, non é nada sinxelo. Pintar daseme un pouco mal, todo. Para mí foi moi difícil porque foi unha experiencia que para mí é moi complicado, pero bueno. A verdade é que quedou bastante ben, pensei que iba a quedar peor, pero quedou bastante ben. Ben, pois comezamos con esa alerta vermella por chuvias intensas nos concellos do interior de Pontevedra, un novo temporal que obrigou a suspender clases e algúns trens. Tamén preocupan os ríos. En lugares como Cuntis hai risco de asulagamentos. Imos ver como está agora mesmo a situación en directo. Contanos, Alejandro. Sí, que tal, Alberto? Moi boas tardes. Pois aquí en Cuntis leva toda a xornada chovendo. É un deses 16 concellos do interior da provincia de Pontevedra que está en aviso vermello por abundantes chuvias. De feito, nalgúns puntos en 24 horas poderían superarse os 150 litros por metro cadrado. Agora mesmo a mirada está posta nos ríos. A zona máis crítica agora mesmo aquí en Cuntis é un afluente do río Gallo que xa rebordou e segundo nos indican fontes
guardias municipais en media hora subiu o seu caudal ata medio metro. De feito, os propietarios dunha vivenda moi pretiño dese regato víronse na obriga de quitar enseres da parte baixa da súa casa. Como podedes comprobar agora mesmo, sega a chover con bastante forza. Dicíanos o alcalde que se espera unha tarde moi complicada. Neses 16 concellos quedou suspendida as clases, tanto nas escolas infantis como nos centros escolares, e tamén o transporte escolar. Como podedes comprobar, non nos cansamos de repetilo, chove moito, así que moita precaución, extremar as precaucións. Xornada moi complicada no interior da provincia de Pontevedra. Preocupan as incidencias que poden ocasionar as acumulacións de chuvia, que serán de ata 150 litros por metro cadrado en 12 horas. É a primeira vez que os afectados reciben unha alerta nos seus teléfonos móviles con recomendacións. Asusteime un pouco cando foi o da mensaxe e tal. Bueno, moi ben, porque nós xa estamos acostumados, e tamén vos digo, se nós nos inundamos, o resto de Galicia morre afogado, Estamos xa acostumbrados, se ven así calmada que non ven con aire, non hai problema. O problema é nos sitios baixos. Para min é normal estes invernos así de chuvia. En Fornelos din estar afeitos á chuvia, pero hai outros 15 concellos afectados onde non houbo clase e están suspendidas todas as actividades extraescolares e o aire libre. Vou a teletraballar pola mañán, despois pola tarde estou valorando un pouco como se pon, que era o que estábamos vendo ahora, que é bastante mal. Claro, teño que ir hasta Vigo, entonces estou valorando un pouco, se pon moi feo, pois no traballo xa non me quedo sin problema, mellor que me quede aquí. Si hoxe hai que cuidalo pequeno porque non ten colegio e estar aquí. O problema é salir a repartir con este tempo, pero nosos clientes nos abandonamos, con cuidado e capeando. Para sair da casa hoxe, madre mía, vou solo por unha urgencia, senón horrible. Hai que ter moita precaución nas estradas e evitar desprazamentos innecesarios. Importante non achegarse aos ríos. En Cuntis, o desbordamento dun afluente do río Gallo obrigou os veciños a retirar pertenzas das vivendas. O servicio de emergencia estuveron axudando a esta familia pois a desaloxar as partes baixa da vivenda e os animales que aquí teñen, e bueno, pois neste punto subeu en aproximadamente media hora, subeu casi un metro. Sí, pero xa ten habido e despois o río non está limpio. Ali a parcelaria alteou a carretera e a agua ven para atrás. En vez de desaguar para baixo, ven para atrás. A borrasca afectou tamén o transporte ferroviario, obrigando a cancelación de trens rexionais entre Ourense e Vigo, Guixar e Santiago. As maiores incidencias poden chegar ao longo da tarde por acumulación de auga. Preocupan especialmente zonas próximas aos ríos e algúns concellos como a Pontevedra, onde o aviso e laranxa decidiron activar o protocolo de seguridade e o peche preventivo de vías e sendas peonís en zonas inundables. No litoral pontevedrés o aviso é amarelo, pero en Vigo o transporte de ría con Moaña e Cangas quedou cancelado dende as 10 da mañá e a frota permanece amarrada en toda a provincia de Pontevedra. Ante alertas vermellas como esta é fundamental extremar as precaucións. Conducir pode volverse perigoso polo risco de aquaplaning. Os expertos lembran a importancia de manter a calma ao volante e tamén dan algunhas pautas para circular con seguridade. Con chuvia intensa, como a destes días, toda a precaución é pouca ao volante. As precipitacións fan que se incremente ata un 70% o risco de sufrir un accidente, polo que compre tomar unha serie de medidas co fin de que a condución sexa segura. Reducir a marcha e circular con máis calma, ademais de aumentar a distancia de seguridade, poden axudar a evitar un sinistro, en especial cando caen as primeiras pingas. Cando leva moito tempo sen chover, a calzada está máis sucia, entonces aí, cando empeza a chover as primeiras gotas de choiva, o que fai é que o asfalto seña moito máis deslizante. Entonces hai que extremar máis a precaución, aumentar a distancia de seguridade, ser menos brusco co volante, cos pedales, porque é máis fácil perder a adherencia, non? Si somos moi bruscos a hora de conducir. Despois, se xa leva tempo conducindo, é verdad que cando está mollado é menos adherencia, pero é como se se limpase esa primeira capa e despois, ainda que a distancia de frenado aumenta, hai que aumentar a distancia de seguridade cos vehículos que levamos diante para non ter problemas. Con mucha prudencia, despacito, manteniendo la distancia de seguridad, no pegar frenazos bruscos y todo eso. Se nota mucho los golpes en la carretera, ¿sí? Con mal tiempo se llenan los talleres de coches de golpes.
Dos dos factores que máis disparan a sinistralidade en relación coa chuvia son o risco do aquaplaning e a escasa visibilidade, sobre todo cando cae un ballón que mesmo pode impedir continúa a marcha. Se non se ve nada, pois chega un momento que, bueno, que a mellor decisión é deixar de parar, deterse, esperar que melloren un poquinho as condicións e logo reanudar un poquinho a marcha, porque se hai moita auga na calzada, sí que hai máis risco de aquaplaning, entonces, bueno, pois é máis peligroso. Ante o arriscada que pode chegar a resultar a conducción con aviso vermello por chuvia, convén evitar desplazamentos innecesarios por estrada. Hai un descoñecido en Carballo que se dedica a picar as rodas dos coches. Xa hai 14 afectados. Nos talleres da Vila dignos que este tipo de vandalismo é cada vez máis habitual, aínda que non lembra un episodio con tantos vehículos afectados. Nos minutos no Galicia Noticias contámosles máis sobre este asunto. Este, por exemplo, que temos aquí, de dúas. E o outro que tiña unha, hai un que ten 4. Daquela non é casualidade que... E despois xa cheriu de outras zonas tamén. Hoxe comezaba en Santiago unha cita xudicial moi agardada, o xuízo polo crime do praceiro Antonio Costa. A vista oral ia prolongarse durante toda a semana, pero as partes chegaron a un acordo previo. Os acusados aceptan 11 anos e medio de cárcere e piden perdón, Iria. Si, hoxe estaba previsto que comezara o xuízo coa conformación do xurado popular, pero, como dicides, finalmente non foi necesario, xa que houbo un acordo de conformidade entre as partes. Deste xeito, os dous acusados do crime do carniceiro compostelán Antonio Costa aceptaron a pena de 11 anos e 6 meses de prisión e tamén 6 meses de multa por un delito de lesións. Ambos acusados amosaron o seu arrepentimento a través dos seus abogados e tamén pediron perdón á esposa e os fillos do falecido, que tamén serán indemnizados. Xa na entrada do xulgado, as partes apuntaban a posibilidade de chegar a un acordo que evitara o xuízo e a conformación do xurado popular. Podería haber sempre cando as penas sean severas ou serias, senón non. Senón, pois, entraríamos en sala. Sí, entendemos que é posible, esperemos que finalmente que teña lugar ese acordo. Minutos despois chegaba o acordo. Carlos Yepes e Kevin Feangedi, acusados de matar a golpes ao praceiro compostelán Antonio Costa, aceptaron unha condena de 11 anos e medio de prisión por homicidio e 900 euros de multa polo de lesións. Ambos recoñeceron os feitos e pediron perdón á familia a través dos seus abogados. Trasladar más sentido me pésame y el arrepentimiento por parte de mi cliente, que me ha manifestado expresamente que se lo trasladara para que le llegara a la familia. De que nuestro patrocinador solicita y pide disculpas de una forma absolutamente clara, inmediata y sin ningún tipo de dudas a los familiares, toda vez que nunca hubo una intención real del resultado luctuoso que se alcanzó, y sí fue pues un hecho no accidental, pero sí de alguna forma no buscado. A autopsia determinou que Antonio Costa morreu pola acción conxunta dos golpes dos dous procesados. Inicialmente, a Fiscalía pedía 16 anos de prisión por homicidio e lesións, mentres que a acusación particular solicitaba 20 anos por asasinato. Y entendíamos que no era asesinato porque en ningún momento hubo ánimo de causar ese daño, es decir, no era algo premeditado que fueran a causar a una persona concreta, sino eran unos chicos que no es justificación, pero que estaban de fiesta y en un momento pues se cruzaron con el señor Antonio, en paz descanse, y se desenvolvieron esos hechos. Unha hora despois, os condenados regresaban á prisión, onde permanecían dende a súa detención poucas horas despois do crime. A máis, terán que facer fronte a unha indemnización de 580.000 euros para os familiares da vítima e outros 15.000 pro guarda de seguridade que tentou evitar a morte deste coñecido carniceiro da Praza de Abastos de Santiago. O 12 de novembro de 2024, a Praza de Abastos de Santiago amencía coa noticia da tráxica morte de Antonio Costa Martínez. Aquel día moitos postos non chegaron a abrir e as mostras de dor sucederonse durante semanas. ¿Qué pasó aquí? Mi padre era una persona que iba todas las mañanas temprano a la plaza porque era su vida, era su hobby. Sus clientes eran su segunda familia. Tiña 59 anos e rexentaba un posto de carne herdado da súa nai. A carnicería Chelo Muñico era un referente no mercado. O meu pai aquí en Santiago era moi conhecido por Muñico. Pois a miña nai chamaban a Muñica, pero para min é un honor. A pelexa que lle ocasionou a morte sucedeu na entrada da praza no momento no que chegaba ao seu traballo, entre as 4:30 e as 5 da mañá. Imagínate, compañeiro del desde que está aquí, se era compañeira da nai, miña nai era compañeira de súa nai,
e a verdad, sí, un pouco desfeita, sí. O mercado perde un valor importante, un atractivo importante, porque ese conocemento que arrastra a familia Muñico estaba depositada en Antonio. Comprar carne podes comprar en calquer sitio, pero a carne dun artesano como él, non. O garda de seguridade, que foi a única testemunha do sucedido, resultou ferido ao intentar separar os implicados. A súa declaración foi fundamental na investigación. Identificou a Kevin Martín como a persoa que golpeou na cabeza cunha barra de ferro praceiro e dixo que Carlos Yépez tamén o agredira con gran violencia. Naquel momento, os dous sospeitosos fuxiran do lugar, pero a policía lograra detelos ese mesmo día. Nunca, nunca, nunca la violencia es la solución. Justicia, pedimos justicia. Pouco despois, a titular do xulgado de instrucción número 1 de Santiago decretaba o ingreso en prisión provisional comunicada e sen fianza para Carlos Yépez e Kevin Martín, acusados dun suposto delito de homicidio. A xuíza tamén lle tomara a declaración a un terceiro investigado que deixou en liberdade. A Garda Civil de Tráfico investiga as circunstancias do atropelo dun home de 43 anos que faleceu onte no concello ourensán de Sandiás. Malia ser xa de noite, a vítima camiñaba pola estrada sen chaleco reflector. Cristina. O atropelo foi aquí neste punto, unha recta longa entre os concellos de Xinzo e o de Sandiás. A estas horas ten boa visibilidade, pero non cando se produciu o atropelo, que foi onte ás 7:30 da tarde. Era noite xa, a estrada non ten iluminación directa e o home circulaba, ao parecer, de forma errática, deambulando pola beira vía, introducíndose por momentos nos carrís de circulación. Xa antes do atropelo chamaran a algúns condutores advertindo da situación. Antes do fatal atropelo, a vítima xa fora vista deambulando pola Estrada Nacional 525. Houbo varias chamadas de condutores que alertaron o 112. A Fernando, responsable de Protección Civil de Sandiás, chamou no alcalde. Saiu en dirección a este taller de despezamento, onde o viran minutos antes. Eu, cando iniciei o recorrido, fixen desde o que é o concello daqui de Sandiás hasta Piñeira de Arcos. E despois de Piñeira de Arcos, outra vez de regreso a Sandiás, é cando me volven a chamar e me notifican pois que a persona foi atropellada. Cando chegou ao lugar do atropelo xa estaba ali a Garda Civil de Tráfico. O home de 43 anos e veciño de Ourense faleceu no impacto. Levaba percorridos máis de 2 kilómetros desde o taller de despezamento. Segundo informaron outros condutores, camiñaba de forma errática invadindo a calzada. Parece ser, según chamadas que houve ao 112, bueno, pois que invadía o carril, que era unha persona que non iba pois correctamente por acera, nin con chaleco, nin con nada, que era unha persona que iba pois un pouco á súa maneira. A Garda Civil desprazouse pola mañá ata o lugar para tomar declaracións e tratar de aclarar as razóns polas que a vítima circulaba de noite pola estrada e sen chaleco reflector. Xa de noite non é que houbera mal tempo, non chovía para nada, nese momento non estaba chovendo, pero bueno, era unha noite oscura, lógicamente. E unha persona sin chaleco por aí, pois, lógica, é moi difícil de podelo ver, claro. No pasado mes de outubro houbo outro atropelo mortal na mesma reta, pero máis preto da vila de Xinzo. A vítima foi unha muller de 83 anos veciña da zona. O Tribunal Supremo confirma a condena pro arrombacoches de Pontevedra que intentou matar a outro compañeiro incendiando o hórreo onde dormía. Os feitos tiveron lugar en Campolongo en marzo de 2024. O Alto Tribunal mantén para ele a pena de 5 anos de prisión. Considera probado que o home intentou acabar coa vida doutro home indixente. Rexeita o seu recurso en que alegaba a vulneración do seu dereito á presunción de inocencia. O equipo Roca da Garda Civil da Rúa desactivou un punto de venda de drogas na comarca de Valdeorras. Nun rexistro domiciliario incautaron o que poden ver agora nas imaxes, que son 100 gramos de cocaína, diñeiro en metálico, envoltorios e útiles para a preparación da droga. Detiveron 2 persoas, veciños da Rúa, que pasaron xa a disposición judicial no barco de Valdeorras como presuntos autores dun delito contra a saúde pública. E os veciños do ensanche Compostelán levaron un bo susto esta fin de semana. Foi nun edificio onde veñen denunciando a existencia dun piso onde supostamente se dedican á venda de drogas. Semella que unha persoa lle prendeu lume á porta da vivenda que obrigou a intervención dos bombeiros e tamén da policía.
Fartos están os veciños deste inmoble situado na céntrica rúa de Alfredo Brañas, en pleno ensanche compostelán. Levan meses denunciando a existencia dun piso en que supostamente a súa propietaria se dedica á venda de drogas, pero a situación chegou ao límite a última hora da tarde deste sábado, cando un presunto cliente lle prendeu lume á porta. Parece ser que pola presión que se está exercendo sobre estos pisos, ¿no? Pois parece que baixaron un poquinho o ritmo de distribución, pero se enfadou, algún drogodependente necesitaba comprar urxentemente, non lle quixeron despachar, esta persoa parece que se enfadou e prendeu o lume ao felpudo, e tamén a mitad da porta, ¿no?, da entrada do piso, tamén ardeu. Foi unha veciña do inmoble a que alertaba os servizos de emerxencia que se trasladaron de inmediato para sufocar o lume. Foi unha das veciñas que pola presencia de drogodependentes que hai moi frecuentemente no edificio, ten medo, como moitos veciños teñen medo a subir no ascensor, que suben polas escaleiras, e foi precisamente subindo polas escaleiras donde se apreciou, cruzouse con esta persoa, apreciou o fume, principalmente, e foi a que chamou ao 112, así. Un bo susto que afortunadamente quedou niso, pero os veciños deste edificio están xa cansos, polo que contemplan tomar outro tipo de medidas que rematen con esta situación. Sei que o estaban traballando tamén leválo por vía judicial para ir contra a propietaria, porque temos información de que creemos que é propietaria xa do piso, entón hai unha vía legal para ir contra este tipo de persoas, tanto baixos, negocios de ocio nocturno como pisos de prostitución ou de droga, donde as comunidades poden ir contra eles e tratar de expulsarlos do edificio. Un problema que están a padecer nos últimos anos varias comunidades de veciños do ensanche compostelán que piden medidas para poder actuar contra este tipo de pisos. O dono do taller mecánico de Narón, onde este sábado se producía un escape masivo de monóxido de carbono, quedou en liberdade tras pasar onte a disposición dos xulgados de Ferrol. Ali tivo que declarar porque estaba requerido por outro xulgado por un tema de apropiación indebida. O negocio, tras o accidente en que houbo 3 feridos, segue precintado. É o cartel que hai neste taller mecánico da Estrada de Castela, na Xuvia. Aquí o sábado pasado, pouco antes das 3:30 da tarde, o xerente do negocio e 2 persoas máis resultaron feridas tras un escape masivo de monóxido de carbono. Un deles, deuse conta cando caeron os compañeiros, tivo a posibilidade de, agachas e arrastralos hasta a porta, no exterior, pedir auxilio para que lles axudaran a retiralos porque estaban inconscientes. Nos achegamos ata ali con 2 vehículos e 5 efectivos. Nos encontramos efectivamente os sanitarios atendendo as persoas que estaban afectadas no exterior. Preguntando o sucedido, nos comentaban que xa no interior 2 deles se habían desvanecido, posiblemente a causa de un xerador que tiñan conectado en horas de traballo. Cando accederon ao interior do taller, os bombeiros de Narón comprobaron que os detectores de gases daban valores que superaban amplamente o umbral permitido. Daban valores superiores a 500 partes por millón. O permitido, é un valor límite que se establece máis ou menos para horas de traballo, unha xornada de 8 horas, 20 partes por millón. Non quere decir que esa cantidade que xa xa nociva para o organismo en 8 horas, sino que é o permitido para traballar. Ata non ter claras as causas da intoxicación, os servizos de emerxencias optaron por desaloxar as 2 vivendas que hai en riba do negocio. Por precaución, facer medición de gases, e unha vez que confirmamos que non había problema nin había afectación ás plantas superiores, xa permitimos outra vez realoxarse no edificio. Ao lugar desprazáronse tamén efectivos da Policía Nacional que prenderon ao propietario do taller porque tiña unha orde de busca e captura previa. Este domingo, tras pasar a disposición dos xulgados de Ferrol, quedou en liberdade por un tema de apropiación indebida. E o temporal deixounos unha imaxe insólita que amosa a súa intensidade. Apareceu un becerro morto na praia de Doniños en Ferrol. Vexan. Todo apunta a que a forza do vento ou do mar o tiraron a auga dende algún punto da costa. Despois a corrente depositouno no areal de Doniños. A estas horas, segundo nos contou o Concello de Ferrol, os operarios de Urbaser están retirando o becerro para deixarlo a man á empresa de recollida de gando morto. En Carballo, as rodas de 14 vehículos apareceron picadas esta fin de semana na avenida de Fisterra. A zona xa rexistrara outros episodios de vandalismo de automóviles nos últimos meses. Que sabemos de todo isto, Nuño? Contanos.
Si en talleres como este, próximos á rúa na que apareceron os vehículos vandalizados, xa foron recibindo a moitos dos clientes afectados. Entre eles, algúns chegaron con unha, dúas ou ata as 4 rodas picadas que atoparon nos seus vehículos a mañá do pasado sábado. Dende os negocios de reparación sinalan que esta sorte de incidencias volvéronse común na contorna de Carballo, aínda que non lembran nunca unha noite con tantos afectados, ata 14. Cunha ou máis rodas picadas. Así atoparon os seus vehículos 14 propietarios de Carballo que os deixaran aparcados pola noite na avenida de Finisterre. Todos os casos ocorreron durante a madrugada do venres ao sábado e foron provocados por pequenas incisións que deixaron os pneumáticos a nivel do chan. Cando cheguei ali, dime conta, gracias á miña parella que me avisou, de que tiña a roda dianteira esquerda pechada. É unha picadiña pequena, non é que este a roda rajada, entonces supónse que sería con un tipo punzón, con algo así máis pequeno, a propósito para pinchar e listo. Esta mañá, algúns dos afectados polo acto vandálico achegáronse a talleres de reparación próximos para arranxar os danos. Algúns únicamente precisaron cambiar unha roda, pero houbo máis dun caso en que foi preciso substituir as 4. Sí, que viñeron varios, incluso ahora chamaron e ainda que van traer outro coche tamén que ven na grúa, e houve varios. Este, por exemplo, que temos aquí, de 2. Veo outro que tiña unha, hai un que ten 4. Dende os servizos de reparación sinalan que esta sorte de vandalismo converteuse nunha ocorrencia común en Carballo, pois xa foron moitos os clientes que chegaron con problemas semellantes nos últimos meses. Descartan que o problema sexa dunha rúa ou zona concretas, aínda que non lembran un episodio con tantos afectados como o desta fin de semana. Non é sempre da mesma zona, pero na zona é en concreto. Mais a zona de arriba que chaman o ingresario veñen a menudo. Tantas xuntas nunca se dou tampouco, pero este fin de semana foron... É dicir, non van por un coche en concreto. Iso é algúnas persoas que se dedican a facer eso. Ante as múltiples denuncias de particulares afectados, a Garda Civil de Carballo abriu unha investigación para tratar de identificar o autor das picadas. Con todo, as preocupacións ao deixar o coche aparcado na rúa pola noite non rematan aí para os veciños de Carballo, que advirten que, ademais do vandalismo, os episodios de furto tamén foron en aumento recentemente. Ñanza do barrio ourensán da Ponte está preocupada. Toda a conta dos roubos que se están producindo nos vehículos e negocios da zona. Nos últimos días a policía local detivo 2 persoas, unha delas menor de idade, por supostamente asaltar 6 coches nunha mesma noite. Din que sempre foi un barrio seguro e que lles gustaría que deixaran de producirse incidentes como estes. De seguida vemos todos os detalles aquí no Galicia Noticias. Me espejo, rompen los cristales de las puertas, que se queixan de que hai roubos e que hai tiros. Eu levo 50 moitos anos vivindo na calle Sampaio e nunca hubo que hai agora. Imos ao Morrazo. Os veciños do barrio do Real levan tempo denunciando problemas de seguridade nesta céntrica zona de Moaña. Dende venda de drogas en pequenas cantidades ata carreiras ilegais que danan os coches estacionados nas rúas. Semella imposible que nesta rúa tan estreita poidan facerse carreiras ilegais de coches. Pero é o que denuncian algúns veciños do barrio do Real en Moaña que sofren a calquera hora do día o paso de coches a toda velocidade. Eu vivo pola baixada esta de aquí e ás veces pasan algúns, sobre todo pola noite, algúns carros, algúns coches que fan moito ruido e teñen habido accidentes aquí tamén. Moito ruido, salen de noite, poñense a beber por a calle, porque eu vivo aí adiante e sinto, aparecen os vasos por as portas, por todo. Bueno, este tipo de rúas por aquí, os edificios tan pegadiños, ás 3 da mañá pasa calquer coche, óyese, pero non carreiras concretamente. Aceleróns de arrancada, pero non, así en concreto non te podo decir así moito. Vai así unhas noites que escoito, pero non moito máis. A Policía Local intensificou a vixilancia para garantir a seguridade e que ningún coche estacionado na rúa sexa golpeado como xa ten sucedido. Con golpes, rayazos, bueno, de todo. Pasan que, bueno, pero en todas as calles, hai límites de velocidade, pero non se cumple, non cumple. Ademais, as calles son estreitiñas que tropezas un coche con outro, tens que ter cuidado para non dar co espello, porque eu para aparcar aí no garaje volvome loca, pero iso non miro. Cruzar a rúa tamén, a calle, é un poquito a veces complicado, sobre todo polas noites, porque, bueno, teñen por aquí algún
algún garito, non, que bebe moito pola noite e logo pasan co coche como pasan, a toda velocidade, claro, sen preocuparse, non, polas persoas que tamén pasan por aí. Tamén se intensificou a vigilancia policial na contorna do aparcadoiro dun supermercado en que os veciños aseguran que polas noites se venden drogas en pequenas cantidades. Fan a veces aquí algunha cafrada, pero eu a verdade só lo vin unha vez, pero bueno, sí que sona por aquí, pola contorna que algo fan, o que non sei moi ben. Trapicheo creo que hai por toda a maña, pero bueno, o sea, eso es una cosa ya de toda la vida y ahora parece que está un pouco máis como un auge. As denuncias por carreiras ilegais en Moaña non son novas e por iso as forzas de seguridade reforzaron tamén as dúas rotondas de conexión da autovía do Morrazo en Abelendo. Hai preocupación no barrio ourensán da Ponte polos robos que padecen en vehículos e tamén en negocios. Nos últimos días a policía local detivo 2 persoas, unha menor de idade, por supostamente asaltar 6 vehículos nunha mesma noite. Din que sempre foi un barrio seguro e que lles gustaría que deixaran de producirse incidentes como estes. A veciñanza do barrio da Ponte xa perdeu a conta do tempo que leva sendo vítima dos ladróns. He visto cristal en el suelo, sí, eso sí. Por aquí en esta calle he visto cristal en el suelo, pero sin ninguna duda de lo que se comenta, de lo que se oye, hay más. Hay bastante más. Rara é a semana na que non se repiten imaxes como estas. Rompen los espejos, rompen los cristales de las puertas. Sei que os comerciantes, sobre todo, e algunha xente maior que se queixan de que hai roubos e que hai tirós e esas cousas. Os cacos utilizan calquer obxecto, pedras, sumidoiros, todo vale para se facer co seu botín. Por iso algúns mesmo decidiron aumentar a seguridade. Eu tiño un coche, pero tiño unha plaza de garaxe cerrada. Entón, meto ao lado da casa, meto ali, e teño un sistema de alarma que se me reventan a porta ou tal, salta a alarma. Nos últimos días a policía local detivo 2 persoas, unha delas menor de idade, como supostas responsables neste caso de tentar roubar en 6 coches nunha mesma noite. Con todo, semella que a veciñanza non acaba de estar tranquila. Entran por unha porta, salen pola outra, a salir que non teñen cuartos a roubar. Eu non lle boto culpa de decir á policía que podía un pouquiño máis facer, como se dice, recorrida e tal, pero bueno, de alguén a culpa é. A ver o que pasa, vamos a ver o que pasa. Moitos dos veciños residen ou traballan no barrio dende hai tempo e din que non lembran unha situación como esta. Desde que vino a estación de autobuses para aquí, que creo que es peor, se nota, máis de delincuencia. Levo 50 moitos anos vivindo na calle Sampaio e nunca hubo que hai agora. Estamos super preocupados, pero parece que isto non ten moito ranxo. Contan que hai temporadas algo máis tranquilas, pero con todo, din, non baixan a garda. En Verín, o entruido non se entende sen o cigarrón e a súa careta, símbolo dunha tradición que pasa de xeración en xeración. Dende 1990, o artesán Álvaro Ferreira mantén vivo este legado no seu obradoiro, onde ensina todo o proceso de creación da careta, dende a talla da madeira ata os últimos detalles da pintura. O obradoiro de Álvaro Ferreira demostra que a tradición non só se conserva, senón que se construe coas mans. Dende 1990 ensina a elaborar as caretas da figura do entroido de Verín, o cigarrón. Nacín na plaza, o núcleo gordo do entroido de Verín. Entón, pois a miña afición ven desde moi pequeniño. E, bueno, empecé pouquiño a pouco porque quería ter a miña máscara e daquela non había nin artesáns, nin xente que se dedicara a isto. No taller apréndese todo o proceso de elaboración dunha careta de cigarrón, dende a talla de madeira ata os últimos detalles da pintura. Un traballo minucioso que require tempo e dedicación. Son moitas horas de traballo, é todo manual, pouca maquinaria se pode usar, salvo un pequeno taladro, cousas así, e o resto, como podedes apreciar, pois estámoslo facendo, pois grapando barbas, que xa estamos un poquinho na parte final, porque o entroido estános a cair. Entre madeiras, pincéis, fíos e peles, os alumnos dan forma ás súas propias caretas, cada unha cunha historia detrás. Para o meu fillo, tamén me gusta moito, é a segunda que fago, e fame moita ilusión faelo, porque a primeira foi para a miña neta e a segunda é para o pai dela. Entón, faime ilusión faelo. Así, este taller convértese nun espazo onde se renova ano tras ano a tradición do cigarrón.
Miña primeira. Que van a lucir? Sí, este ano sí. Para min é un orgullo. Este ano facela un carboño que fora mans é un orgullo lucila en Verín. Apunteme este ano porque o meu fillo gustalle un pouco o cigarrón e tal, e estou facendo a careta a pele, entonces o máis difícil foi todo. Bueno, desbastala, pintala, mi pintar daseme un pouco mal, bueno, todo. Para mí foi moi difícil porque foi unha experiencia que para mí é moi complicado, pero bueno. E, bueno, a verdade é que quedou bastante ben, pensei que iba a quedar peor, pero quedou bastante ben. Moitas horas de traballo que tamén se reflicte no seu prezo final. Pode rondar os 450 euros, de aí para arriba. Pode subir arriba, abaixo, dependendo un poquinho dos materiales. Obradoiros como este permiten que a tradición do cigarrón siga viva e se transmita de xeración en xeración en Verín.